Mentras elas se mordían, nós fixemos un chupón. Ti eres Marisa de Bastos. Oi, porque Richard, se non ríes? Aunque sea Carlos Venancio, moi vello está, moi vello contigo. En nuestra conferencia, aquí con mi compañera la Pantoja, habla la Pantoja. Todo por la patria. Estar muy guapo, Luis. Saca una foto con Barral. Y a Henry Callejero. Saca en internet. Internet. É meter mano no bolsillo. Internet. Que non te pilles. ¡Mi referente! Entiendo que non te pilles. Estar moi guapa, Luisa. ¡Seguimos desde aquí! ¡Que gobierno y oposición! Anda, sabes sus costumbres, por arriba del niño va. Dame una repasa con comida. Ti eres Marisa de Bastos. Esta é a miña prima, esta é a miña prima. Mentras elas se mordían, nós fixemos un chupón. E contamos da peixeira. Que peixeira de que? Entón xuntaronse as dúas e querían marchar as dúas e cando se viron mi madre parecía gatas. Mi madre parecía gatas. Eu son Mari, chamo Mari, son de Piloño. ¡Traigo de Piloño! ¡Viva! Esos son superdotados. Esos son superdotados. E hai que recoñecer que non lle falta razón. Eu prometinllo, pero cambiei de opinión. Parece que se vos marca algo que non se vos debo marcar. Chapista aquí. No, esto no es nada. Este es Fernando. No me rompa la cabeza. Ven aquí, contamos. Cuidado, yo seguro porque... Despois queredes reclamar que sea a misa máis barata. Se non tedes sacristán, non tocades a campana. Nesta parroquia cada un fai o que lle dá a gana. Que vives día a día, que vives momento por momento. E ves que Piloño ten bo aire, e algo que estás a gusto. A música é moi alta. Ese é un defecto moi grande, pero iso é o defecto do que non puxo. Non é de Piloño. No. E outro defecto que tiveron foron os micros que non funcionaron debidamente. Pero vese que polo menos fíxose, porque houve anos que non se fixo, se houve anos de parón, agora volveuse, e algo que Porque isto costa traballo, E cartos. Ali na miña parroquia tamén... E cartos. Non haxa quen se poña ao frente... Claro, porque te conta que piden cabalos,